Os traballos de arranxo de pistas en Taboada comezaron coa chegada do bo tempo nas últimas semanas. O Concello organiza os distintos plans en colaboración coas distintas administracións para levar a cabo as necesarias melloras das vías municipais, sempre insuficientes. Isto son un plan de obras que era do ano pasado, do Plan Único da Diputación, en colaboración con a aportación tamén do Concello, e ao mesmo tempo tamén estamos a facer o Plan de Infraestructuras da Xunta de Galicia, o PEN, que lle chaman, Infraestructuras Agrarias, nas cales, pois, estamos ahora cometéndolas, que eran en anualidade 17 e 18. Non? Estos días, pois, así, a grosso modo que me acorde, pois, estuveronse arranxando en Gondulfe, en Piñor, no Toldao, en Taboada dos Freires, estaban estes días na Casa do Peto, en Taboada dos Freires tamén, estuveron en Quintá, en Piñeira mesmo, ali no mesmo aldea de Piñeira, estuveron tamén en Quintá dixen de Piñeira, estuveron na aldea en Piñeira, teñen preparadas, estuveron tamén en Esperante facendo outro trozo, estuveron en Samamede, en Tomade, en Torre tamén, e ahora quedanlles pendientes, que están ahora aproveitando que ven o bon tempo, teñen que facer en Almuiña, teñen que facer en Cicillón, desde a 540 hasta a carretera que vai a Moriscaus, teñen que facer en Almuiña, teñen que facer aí en Morlás, hacia a carretera de Monterroso, tamén que lles queda un trozo. A mellora doutras pistas incluiráse no Plan Único da Deputación de Lugo deste 2018 e que o mandatario agarda aprobar no pleno do mes de maio para comezar co seu arranxo. Doutra banda, tamén están os arranxos pendentes a través do denominado PEIN. En Espailde, que vai desde Esperante a que ven a Lagoa, que vai a Espailde, metemos en Vilera tamén a que vai da Iglesia hasta Sisto, esas dúas. Despois, no Plan Único da Diputación, metemos en Vilameñe, no lugar de Fonteboa, metemos en Tomade, que era outro trozo que nos quedaba ali por facer en Samamede da Torre, a do Alto do Torrón a Vilar de Cabalos, e despois tamén de Vilar de Cabalos a Seixas, a que vai pola carretera que vai hacia Friamonde, metemos en Friamonde, o lugar de Friamonde todo ali na tamén, metemos en San Julián de Insua, a pista que vai hacia a Iglesia de San Julián de Insua, metemos no Toldao, aquí ao lado da Puricela, onde vamos facendo unhas obras de Sánchez do camiño ali ao lado da ponte, ao mesmo tempo metendo esa traída de aguas. Entón, bueno, pois ora hai que arranxar o que é a calzada e tamén a metemos. Metemos en Vilela, do Campo da Festa, hasta a pista que vai con Sisto, en Sisto tamén ali que vai hasta a Casa de Xandón, que chamamos tamén un trozo que nos quedaba ali. Metemos tamén en Espailde, ali no lugar de Espailde, o que vai polo medio das casas tamén. Metemos no Seixo, onde está a fábrica de queixos Macán, a entrada que está algo deteriorada. Metemos tamén o lugar das casas de Xuxá, en Caxín tamén, en San Martiño do Mato, en Bozó, a un acceso que hai ali a unhas granxas de polos tamén que hai ali. E despois, en Muiñas, aí na parroquia de Moreda, tamén o acceso a Muiñas desde un cruce que hai ali que quedaba por facer. Estes novos arranxos pendentes suman arredor duns 300.000 euros coas achegas das distintas administracións. O mandatario popular quixo subliñar que está pendente de resolución dunha axuda da Xunta a mellora de dous camiños de terra para ser asfaltados e que responde a unha vella demanda dos veciños. Trátase do tramo da Igrexa Vella de Vilela de Icaquintá que comunica coa Ribeira de Taboada e do tramo que vai dende Brandián a Castelo, un tramo en terra que quedara feito do plan de concentración parcelaria. Isto permitiría a xente, con os tractores, para ir máis cómodo, e todo isto, pois ir paralelamente a 540, poder ir a Sobrecedo e salir aquí a Taboada ou a calquera desas parroquias, pois, pasando por pistas en debidas condicións. Non?